Amigas, amigos, ei! Boas! Neniñas e neniños, nais e pais, aboas, dos lugares de Lalín, de Vilatuxe, de Prado, de Cercio, son eu, sí, o señor Apalpador, que tamén o chamaban Pandigueiro, Apalpabarrigas, nas montañas do Caurel, nas montañas dos Ancares, na serra lá das terras de Manzaneda. Este ano estou a visitar os lugares máis fermosos de Pontevedra, porque quero que agasalledes algo diferente, que agasalledes paisaxe, a música do vento, a fala da chuvia, o canto das bidueiras, ou visitar espazos tan impresionantes como a Fraga de Catasós. Estou aquí con meu burriño, o burriño Río Lor, e desexo vos unha dar cas dúas cousas de sempre, con a miña recomendación máis grande, que se dice así: comede san para estar san. Xa sabes como digo eu, verdad? A palpa barriga son, a palpa barriga camiña man, e traio castañas asadas as nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura? Sí. Gominolas? Non demasiadas, Moito zumiño, leite dos gandeiros, caldiños, comida ecolóxica? En verdade que é o necesario. E claro, teño vos que agasallar un conto. Estou me lembrando dunha personaxe de aquí desta contorna que se chamaba o Naranxo, que ela agasallaba cousas imposibles, pero que son posibles. E eu agasallo vos esta historia, que a protagoniza además a miña filla, a nena Xacia. Esta historia das árbores. En principio éramos nós, aquí nesta Fraga de Catasós. Éramos as árbores, os carballos, castiñeiros, bidueiras, algueiros, amieiros. E despois chegaron os humanos. No principio convivimos, a verdade. Nós éramos hombre, vos poesía, como a Rosalía. Os humanos e as árbores abrazámonos. Ata que un día os humanos se esqueceron. Taláronos e queimaron as árbores. E as árbores choraron. Mas unha nena pequena, na Fraga de Catasós, ficou adormidiña debaixo dunha árbore. Mirade para ela. Ollade! A árbore entrou no seu corazón. E cando aquela nena espertou, decidiu plantarse. E era un árbore xa. Entón todo o mundo cando vía Catasós decía: eu quero me plantar. Plantadevos en defensa da terra. Plantadevos en defensa da xustiza e da igualdade. E que teñades, evidentemente, un bo Nadal. Adeus, amiguinhas de Lalín.